Vamos facer, basicamente, é facer un escaneo da masa de eucaliptos que temos aquí detrás, explicar como funciona este aparato, que é un dos aparatos LIDAR que nos sirven pois, para poder caracterizar unha masa forestal, un exemplo deles. Bueno, vou intentar resumilo un pouco rapidiño porque vamos así con pouco tempo. Non sei cantos aquí estáis familiarizados co LIDAR, se sabedes algo, se sabedes o que é, como funciona. Vale, bueno, pois empezo así rápido. Unha definición, o LIDAR pode ser aplicado en diferentes aparatos, diferentes ferramentas, pero basicamente pois é unha tecnoloxía baseada en emisión de pulsos láser. Este aparato emite pois, un pulso, bueno, máis un pulso, pero para que miredes o exemplo, emite un pulso, o cal vai rebotar pois, nunha superficie, en calquera superficie. Rebota e volve ao receptor óptico do aparato, o sea, vai e ven. E o que fai o aparato, basicamente, é medir distancias. Mide o que tarda en ir e volver ao aparato. E xeorreferenciando cunhas coordenadas X e Z. Vale. Dentro das tecnoloxías LIDAR, como acabo de dicir, pois hai diferentes modelos ou diferentes maneiras de aplicar a diferentes ferramentas. Temos os ALS, que son os máis coñecidos, que son en avión, basicamente, que son os máis empregados porque, lóxicamente, pois, cubren moitísima máis superficie. E logo temos pois, os terrestres, que serían o TLS, que xa é en estático, en un trípode, montas un LIDAR en trípode, manexado por un operario. Despois están os satelitais, que xa son máis actuais, e tenemos pois, o UAV, que sería o dron, que sería o LIDAR montado en dron, e pois, os PLS, que son os portátiles, o cal no operario vai co aparato e vaise movendo. Son ferramentas recentes, de 2018, 2017, o sea, está todo por estudar prácticamente, o sea, hai moitos avances, lógicamente, pero vamos, que se está innovando continuamente e estás investigando. E unha das partes importantes pois, destas ferramentas, lógicamente, é a caracterización das masas. Geoslam é a marca, é a empresa, que se dedica basicamente a crear LIDARs baseada en tecnoloxía SLAM, que isto quere dicir que traballa con localización e mapeado. E a gran diferenza destes aparatos cos outros LIDARs é que non teñen GPS integrado, o sea, non podes localizar a masa que estamos traballando. A nube é moi detallada porque ten gran cantidade de puntos, gran resolución, entón, por exemplo, pois, para galerías, minas, etc., pois, está moi ben, pero a nivel forestal, lóxicamente, é necesario ter pois, a parcela localizada e xeolocalizada, para poder despois pois, saber que pés temos, poder traballar ca xeolocalización deses pés e despois cruzar con outras fontes ou con outros LIDARs. Para iso, pois vamos facelo despois, hai que facer pois con outra ferramenta, con un GPS, marcar uns puntos GPS que despois se aplicarán á nube para poder saber onde está a parcela e poder traballar con ela, basicamente. Vale. Que a nube cargas en coordenadas relativas. Exacto, sí. E despois, gracias a ter puntos coñecidos, los poñemos en absoluto. Exacto, se quixéramos poderíamos tamén escanear a masa sen máis e a nivel de visualización poderíamos mirala en plan no ordenador, sen máis. Exacto. O que pasa que despois, se queremos aplicarlle pois outros procesos, fai falta situar a parcela. ¿Y generas shapes, por ejemplo, para cargar en un GIS o algo así, que pudieras sobreponer? No, a ferramenta en sí, non. No, a ferramenta en sí non crea nada. Tienes puntos. Claro, creache un punto. Puedes procesar esos puntos con las técnicas geomáticas que quieras y acabar generando shapes. Por ejemplo, claro, si exacto. calculas densidad de puntos, puedes generar polígonos Exacto. de densidad de puntos. Y eso, ese polígono puede ser un shape. ¿no? Claro. Es que esto te devuelve Claro. puntos con sus Esos características. son procesos posteriores, o sea, que se pode proyectar. O sea, a ferramenta o que che dá, dache unha nube de puntos. E que ao procesar podes obter no shape a trayectoria que fixeches Iso sí, sí. e tamén a ubicación dos puntos GPS. Iso sí que o podes exportar a QGIS ou calquer FIS. Pero o que é a nube de puntos é o que necesitas outro tipo de software para poder traballar con os puntos. Es decir, que esto valería para caracterizar modelos de combustible. Por exemplo. Por exemplo, sería un... Sería o que fixeron, Sí, foi con este tipo de aparatos? Ou... sí, creo que sí, ¿no? No, o que fixemos foi co LIDAR de costa aerotransportado. Ah, o sea, como Vale, estábamos hablando de 8 puntos por metro cuadrado. de resolución. Esto puedes llegar a 8.000 50, 4.000 o máis, como sí, tempo que estés. O sea, digamos, a escala de trabajo es totalmente distinta. Claro, E incluso el volumen de datos que necesitas. Sobre esta nube, ¿cuánto pesa esta nube que vamos a ver después, más o menos? está pois 80.000 ou así kilobytes. Vale. Entonces, si en este trocito son 80.000 kilobytes y coges la provincia de Pontevedra,
revientas cualquier Y el almacén de los datos. Sin embargo, el aerotransportado tiene menos densidad. En plan, que o sea, os datos que manexa son moi grandes, en diferencia cos outros. Nada, as partes do GeoSLAM, o Data Logger, que é onde se almacenan os datos, basicamente. Ten unha batería tamén, que duran as 2-3 horas. Iso sería o Data Logger. E iso é a batería. Data Logger é a batería. Aquí onde se almacenan os datos. E despois, pois lógicamente ten o LIDAR dentro. Como prácticamente todos os LIDARs, non sei como é exactamente por dentro, pero conta cun prisma ou un espello que vai xirando, os puntos vai rebotando para que vaya para todos os lados. Ten un campo de visión bastante amplio, porque ten 300, o sea, pode xirar 360 grados. E despois, a nivel especificacións, pois ten un alcance de 100 metros e emite sobre uns 600.000 puntos por segundo. O sea, por iso dicíamos que nun metro cuadrado mellor pode cadar pois 8.000 puntos, por exemplo. O cal, imaginadevos nun metro cuadrado un obxecto como de detallado queda ese obxecto. Despois ten un IMU, que é unha unidade de medición inercial, que basicamente é para saber como de posicionado está o aparato, o sea, como se vai movendo o aparato. E despois entraría o SLAM, que bueno, isto explicarémoslo agora. Este aparato funciona como todos os LIDARs, o sea, medindo distancias, ti vaste movendo e vai creando barridos que son pois patróns fixos. É dicir, ti vaste movendo, lanza un barrido, se aquí hai un árbore, pois vai coller solo, árbore, moveste un pouco, solo, árbore, e vai haber solapamentos. Despois entra o IMU, que é o que nos vai dicir, isto é un pouco complicado de explicar, é o que nos vai dicir os ángulos, basicamente. O sea, vai nos dicir que ángulo respecto ao punto que marca está ese aparato e que inclinación ten. E despois o LIDAR vai ser o que nos mida as distancias. Entón, polo tanto, se temos desde que punto parte, que inclinación ten, e despois temos ese punto en coordenadas x y z, pois temos como un punto en 3D, digamos. E o SLAM o que fai é correxir estas trayectorias. É dicir, ao ter estas coordenadas, vai ter iso como referencia para ir correxindo a trayectoria dos outros obxectos. Non sei se pode explicar así, non sei se has explicado mellor, Juan. Bueno, referencia comparado co TLS, que tienes un punto fijo, conoces las coordenadas e a partir de Cálculos para que o aparato vaya recoñecendo as zonas polas que xa pasou, entre comillas. E ademais, ten en conta que pois no monte, pois moito máis. O sea, se ti estás escaneando unha estrutura nun lugar llano, pois o IMU vai sufrir moito menos. Pero nun monte o terreo suele ser irregular, entón, pois aí vai sufrir moito máis. Si él tiene localizado este árbol del anterior haz y tú te estás moviendo y vuelves, el árbol lo vuelve a encontrar. Exacto. Y digamos, enhebra una imagen con la siguiente. Si has escaneado al árbol, has tropezado, y has mirado para arriba, has mirado para abajo, y llega un momento en que puede ser que ya no lo vuelva a localizar bien y lo vuelva a medir como un árbol nuevo. Entonces ahí empiezas a tener muchos problemas. Entonces por eso lo importante es, primero, diseñar bien como esto es rápido, en términos de recoger datos, hay que invertir. El forestal, pois lógicamente, é unha ferramenta que nos dá moitísimas vantaxes, sobre todo para caracterizar as masas, porque, bueno, como todos os LIDARs, basicamente, xa para empezar, tes un modelo, unha copia exacta do que é a masa. En plan, eu podo non vir, o sea, lógicamente, eu son dos que pensa que o monte sempre hai que pisalo, pero, bueno, non sempre podes ir ou non podes volver, non sempre podes volver, entón, pois, bueno, pensa que tes unha copia, eu, sen pisar este monte, podo saber como é exactamente esa masa. Podo saber, máis ou menos, estou falando a nivel de visualización, sen procesar ni nada. Podes saber alturas, podes saber se hai continuidade, se hai descontinuidade, se hai matorral, que podes saber que especie hai, podes saber moitas cousas. Despois, a nivel xa procesamentos, etc., pois medir alturas, medir diámetros, volumes, xeolocalizar árbores, saber onde están, saber a distribución dos pés, non sei, que moitísimas cousas, continuidade, descontinuidade, como dixen. Despois, por exemplo, se nós temos, se hoxe escaneamos esta masa e dentro de 3 anos volvemos a escaneala, pois temos unha copia exacta de como era o monte fai 3 anos, o que nos dá unha ventaxa pois moi grande a nivel crecementos ou a nivel silvicultura, por exemplo. Podemos controlar claras, entre sacas, podemos, por exemplo, post-incendio tamén, o sea, se temos a nube antes do incendio e escaneámola despois do incendio, podemos ver que afeccións ou como se provocou ou moitísimas cousas. Bueno, a nivel silvicultura, pois é unha ferramenta que dá pois unhas vantaxes moi grandes. Bueno, Juan, que sabe bastante de silvicultura, pode vos dicir. Por ejemplo, parámetros. Para medir diámetros non necesito... Está igual. Bueno, e nada, podemos poñernos co traballo de campo,
porque senón non vai dar tempo. Traballo de campo, hai varias maneiras. Sí. Nada, vos presentar primeiro o material mínimo imprescindible para poder escanear este rodal de eucalipto. Bueno, xa comentou Carlos, pero necesitamos un GPS para poder tomar uns puntos de referencia cos que despois en gabinete poder xeorreferenciar a nube de puntos. E habitualmente o mínimo que se recomenda é coller 4 ou 5 puntos para poder xeorreferenciar cada nube de puntos. A nosa forma de traballar é sempre coller algún punto máis, neste caso colleríamos 6. Nada, temos aquí o GPS, aquí estarían pois, os clavos topográficos que vamos a usar e un elemento para poder identificalo. É moi habitual pois, perder un pouco a noción de onde están os puntos a medida que nos vamos a mover co Xeoslam. Entón, pois, se temos un elemento que os identifique, pois axúdanos a tomar mellor o traballo de campo. Nesta parcela non ten apenas matorral, é moi sinxela de escanear, con estes conos váldenos, pero en algúns casos, con matorrales altos, pois teríamos que levar estacas ou algún elemento, ou incluso pois, ir 2 persoas a campo e unha que dirixa a outra, pois ven por aquí tes zona de paso, vale. Aquí estaría pois, o Geoslam, que xa explicou Carlos. O Geoslam, cando se mercou, só viña esta parte laranxa de aquí. Esta parte, esta montura, máis o arnés, pois a profesora Julia Armesto, vendo un pouco as dificultades que tiñamos en campo, porque, bueno, é un equipo lixeiro, pero temos que suxetalo na man todo o rato. Ao cabo de 15-20 minutos, pois o operador vai ter unha molestia grande e, ademais, o entorno forestal é un entorno complexo para camiñar. Aquí pois non vamos a ter dificultades, pero o mellor é ter as mans libres cando se vai a traballar, poder quitar ramas, incluso se nos caemos, pois poder ter as mans libres para poder frenalos, non? Entón a profesora Julia Armesto pois fixo este prototipo xunto con outros traballadores da universidade pois o arnés este, non? Deste xeito as mans van libres e o equipo vai montado aquí no peito. Nada, o traballo de campo sempre comeza ou debería comezar en oficina, planificando un pouco de antemán o que íbamos a facer, e como digo, pois necesitamos o apoio do GPS, de 5 puntos GPS, como dixo Juan, o habitual é facer un escaneo de anillo do cerrado, o sea, empezar e terminar o escaneo no mesmo punto para que non haxa problemas de deriva, de erros a hora de escanear a nube de puntos. E logo, pois, o que se recomenda é facer un zigzag dentro da masa, para así non ter zonas de sombra na masa, ¿no? Poder escanear en 365 grados o árbol, 360, vamos. E nada, esta sería un pouco a idea que teríamos. Isto é sobre o papel. Este monte coñecémoslo bastante ben, pero cando vamos a campo, pois o habitual é facer outro tipo de croquis. Ver como está a masa, levar un lápiz e facelo a man. Vale, este tipo de cousas, pois temos que sempre ter a información antes de chegar a campo, pero logo axustarnos á realidade, que a veces pois estes zigzags non se poden facer, porque hai moitas maleza, polas caídas, bueno, etcétera, etcétera. Entón, vamos a comezar poñendo un punto GPS. Como vamos mal de tempo, os 5 puntos GPS, vamos a facer a demostración de un. Bueno, este equipo ten esta controladora que o que fai é podernos comunicar co cabezal, que é a antena GPS. Vale, vámoslo encendendo, coloca la tía aí 1,6. É importante tamén saber a que altura poñemos o jalón, porque iso vai a depender logo o cálculo das coordenadas Z. E, bueno, mentres vamos encendendo a controladora, é importante que a controladora teña acceso a datos, porque iso vai facer que haxa correccións de posicionamento a partir dos satélites con estacións que están próximas. Eu compartinlle datos a través do meu teléfono móvil e nada, aquí pois unha vez que este, pois recibiría esas correccións. Nada, ten un soporte aquí para poñer no jalón para que podamos traballar máis cómodos.
Nada, ten unha aplicación, bueno, non se vai a ver, pero bueno, a aplicación que nos permite, pois é iso, saber o que vamos a facer, se vamos a facer un estacionamento estático, dinámico, etc. Xa está recibindo correccións, comunicouse coa controladora, e, bueno, o que faríamos sería coller un punto, perdón, un clavo, sí, gracias, Carlos, un clavo topográfico, poñelo nunha zona que teñamos cobertura. Este GPS sí que é bastante bo porque ten unha gran constelación de satélites ás que se pode conectar, pero mesmo así, debaixo da masa é moi difícil ter cobertura GPS. Entón sempre hai que buscar pois, claros, zonas onde non haxa problemas para comunicar co GPS. Entón aquí poríamos o clavo, bueno, nun sitio que clave mellor, e habitualmente pois collemos o punto GPS e logo unha vez que está posto o GPS pois deixamos este elemento para poder despois cando vayamos co GeoSLAM pois poder identificalo. Bueno, Achegadevos a ver se queredes o... si agora mesmo pois teríamos na horizontal pois 6 milímetros de erro e na vertical pois 1,5. Iríamos ao levantamento do punto, plomamos aquí, que estea pois a burbulla no medio, bueno, pídenos que fagamos os movementos para poder axustarse, volvenos a indicar a altura que ten o jalón, é importante sempre que coincida, un 60 con un 60, e nada, como ten erros pequenos, xa se nos aparece que podemos coller o punto, e simplemente pois damoslle e collemos. E xa está. É un GPS relativamente rápido, o sea, agora teríamos que ir pois, collendo 2 puntos aquí e outros 2 aquí, según o croquis. Bueno, se queres podemos pasar o croquis, se o queren ver e tal. E nada, sería este traballo repetido pois, varias veces. Entón vou pechar aquí, apagamos o dispositivo. O sea, é algo sinxelo, en plan... E unha vez que se teñen os puntos GPS, pois xa iríamos co GeoSLAM. É importante facelo neste orde porque se poñemos os puntos e logo non temos cobertura GPS, pois estaríamos perdendo tempo. Porque iríamos a escanear co GeoSLAM e non poderíamos logo se referenciar a nube de puntos. Porque di el de tema cobertura e tal. Pero bueno, importante que en campo... acabar no mismo sitio, non? Sí, eso sempre, sí. De vídeo de estas de la tele, entonces lo que se hizo fue a ponerle ese adaptador metálico y que ellos puedan llevar en el pecho. Si no, el aparato sería exclusivamente por donde lo está agarrando. Vou me agachar. Sí, sí. Vale, pois o GeoSLAM para inicializarse necesita estar nunha superficie plana. Non temos que estar necesariamente no chan, pero bueno, cando estamos en monte pois é a única superficie plana que vamos a ter. Entón, aquí simplemente para inicializalo, Carlos vai me encender atrás o data logger. Nada, aquí temos unha serie de LEDs que nos van a indicar pois, o estado do GeoSLAM. A principio pois, vai nos indicar que se está conectando co cabezal e unha vez que este listo pois, xa poderíamos mover o cabezal hasta o punto e inicializar o escaneo. Para detectar os puntos GPS, o GeoSLAM necesita estar na mesma posición un mínimo de 10 segundos. O sea, 10 segundos xa é pois, un marxe que nunca te vas a equivocar de que colleu o punto. Que pasa? Que se nese momento se move, pois seguramente ese punto non se poida coller, vale? Non o vai a recoñecer. Necesita estar plenamente fixo nesa posición 10 segundos. Xa cambiou aquí os LEDs, xa nos indican que podemos empezar a medir. E nada, pois como digo, iríamos ao punto de inicio. Importante que non haxa nada de vegetación perto, porque senón pois vai a chocar contra o cabezal. Situamos aquí a estreliña esta que trae o GPS, que é onde vai ubicar o punto, e simplemente pues damos ya a encender. En principio el láser que sale del cabezal es seguro,
Algunos, sobre todo los TLS antiguos, deberías separarte y no mirar directamente el cabezal, como todo. Por muy seguro que sea, pues no le estés fijando mucho en la vista, pero en principio no debería haber problema, porque esa línea, esa parte que se ve más o menos translúcida, esa es la que está lanzando el barrido láser. Vale, acaba de empezar a escanear, o sea, vamos a estar 10 segundos neste punto para que o detecte como o primeiro punto GPS. E, bueno, a tenor do que di Juan, pois o propio cabezal ten unha zona de oscuridade que realmente non estamos nos recibindo o láser, vale? Paramos xa o Geoslam de escanear. Agora, pois, se vísemos aquí no datalogger, sería unha luceciña laranxa parpadeando, iso quere decir que se está pechando o archivo que estuvo capturando e o está convertindo ao formato de salida. Unha vez que acaba de parpadear, Ya está. pois podemos ou seguir escaneando no outro lado ou senón, pois con un USB